no Museo do Lloso. E, bueno, desde o Concello, nós somos un Concello modesto, temos o seu presuposto, intentamos dar a coñecer a súa obra a través do museo, e que está exposto parte da súa obra literaria, que supera os 30 exemplares literarios. Despois temos a súa pintura que anda sobrepasa sobre os 200 cadros de pintura e de dibuixos. Ali no museo están expostos ao público 70 obras e dentro está ali no seu almacén guardados o resto da súa obra. Como digo, desde o Concello nos vamos chamando porta por porta ahora mismo para dar a coñecer a súa obra. Temos un servizo de turismo que está sufragado polo presuposto do Concello. Como digo, vamos chamando porta a porta. Ahora mesmo conseguimos unha axuda do Ministerio do Reto Demográfico, onde a información turística dese servizo vai ampliar as horas. Vamos intentar, xa lle digo a familia, polo menos un día a semana abrir un museo. Ahora mesmo ofrécese ca oferta por reserva. E, bueno, tamén todos os que nos visitan ali ao Concello ao Bolo chegan e, claro, non hai unha señalización para onde está o museo concretamente. O que non o coñece está no colexio, na parte de atrás. Pois agora tamén conseguimos unha pequena financiación a través da Xunta, onde vamos a mellorar a información turística do Concello, e dentro deso, pois, cando chegue a xente que nos visita o Bolo, verá onde está, guiará a xente ao seu museo. E nada, dende aquí, desde o Concello, é o que intentamos promover. Tamén a través da familia que agora está de diante, que xa falamos, a ver se este ano conseguimos, intentamos empezar os inicios dunha fundación para que gestione a obra. E, bueno, como digo, o Concello é moi modesto e levar esta costanos moito, entonces, a través desa fundación, pois, que idea coñecer a toda a xente. Eu invito aos que non coñecen un museo que nos visiten ali. Estamos esperando con máis. Muy ben,